amigo nomás, écheme y llene hasta el borde de la copa de champán, que esta noche de farra y de alegría el dolor que hay en mi alma quiero ahogar. Es la última farra de mi vida, muchachos, que se va. Mejor dicho, se ha ido tras de aquella que no supo mi amor nunca apreciar. Yo la quise, muchachos, y la quiero, y jamás yo la podré olvidar. Yo me borracho por ella, y ella quién sabe qué hará. Echemos más champán, que todo mi dolor bebiéndolo he de ahogar. Y si la ven, amigos, díganle que ha sido por su amor que mi vida ya se fue. Y brindemos nomás la última copa, que tal vez también ella ahora estará ofreciendo. O 21 de fevereiro do ano 1923, un día de temporal de sudoeste, iso que agora nas noticias din que é unha cicloxénese aquí en Baiona e nos portos de toda Galicia, por exemplo, unha galera, non é unha cicloxénese activa, non reactiva, ni nada diso. Un barco que se chamaba o Skogland, TH Skogland. Este barco fora botado ao mar alá polo ano 1915, había pouco tempo, nuns asteleiros de Hamburgo. Era xa un barco potente, tiña 110 metros de eslora, 15 de anos, que os mariñeiros chaman manga, e máis de 7 metros de altura. Era un barco potente. O armador, o señor Skogland, era dun portiño que hoxe ten 500.000 habitantes do porto, e vou pronuncialo en román paladino, porque non sei latino, Augesund. E son importantes aquí dous datos. É importante esta canción, un dato, é importante un debater no poste do norte dos Carallós, é importante, ou relativamente importante, que era o armador, o barco era dun porto de Noruega que se chamaba Augesund. Despois, a iso das 11:30 da noite, saberedes por qué. Era un barco xa potente, 110 metros de eslora, e con pouca máquina, tiña máis que 1800 cabalos. Ese termo que puxeron de moda os americanos de danos colaterais pasou con este barco cos naufraxios. No propio, cando bateu contra o poste do norte dos Carallós, non morreu ninguén, pero este barco que saíra de Cristiania, parara en Hamburgo a cargar, parara en Newcastle, parou tamén en Le Havre, en Francia. Aí que fixo aí, amarrou unha jabarra, un remolque con 1000 toneladas de cemento, que se chamaba rinoceronte, non sei como se pronunciará, chamábase o rinoceronte cornudo. Esta jabarra co temporal desprendeuse frente á Torre de Hércules na Coruña, e dos 7 tripulantes só se salvou un mozo rubio, digo rubio porque será normal, que ala arriba, e con nome que tiña Redesen, e os outros 6 morreron. Este coitado apareceu a unha da madrugada esfarrapado, esfolado, ferido, no campo da leña da Coruña. Foi o único supervivente. Aquí non morreu ninguén, pero xa traía unha traxedia de 6 mortos polo camiño. Que pasou? Cando hai un afundimento, e nos miramos aí, que pasamos dos 50, lembramos a finais de xaneiro do 76, botar bengalas ás 12 da noite era o IBI famoso, que se afundiu, hoxe seguramente non falaremos dele, que son moitos afundimentos, que se afundiu polo norte das Estelas, unha pedra que se chama Rabudarnos, e ainda que miramos un barco no medio da noite a fundirse, ao redor dun barco hai o primeiro os tripulantes que están a bordo, marinheiros, que sea, hai un armador que está en terra, que por noticias de radio telegráfico, que sea, está tendo recado do que está pasando. En cada porto importante teñe unha consignataria, a consignataria do Skogland en Vigo, ainda vos sonará hoxe en día, era Joaquín da Vila. Que pasa con as comunicacións? Agora tirades unha foto aquí, menos dun segundo
está en Alemania, queren ser os primos da Coruña. Pensar que o Escorla, o soltárselle a Javara na Coruña, continuou cara ao sur e comunicoulle o rei de telegrafía ao consignatario: son as 6 da tarde, sobre as 7:30 chegarei ali. Non chegou nunca, pero a comunicación radioteleográfica chegou 13 horas máis tarde, que iba ao barco xa. Era o que pasaba coas comunicacións. Estamos falando do ano 1923. A consignataria, hai as autoridades portuarias, hai os carabineros nos portos que prohibían cando había un naufraxio que acudiran os mariñeiros ao raca, que se echaban a palabra inglesa, que é roubar que se pode dun naufraxio. Aquí hai anécdota no ano 51 de dos mariñeiros de Baiona que entraban, ese ano afundiuse o coquerelo, tamén aí nos Carallóns, e chegaron unha cadea enorme nunha jamela que lle entraba agua pola borda, e levaron a sanción, polo menos verbal, dos carabineros. E, señor, dixemos que está prohibido roubar ferro no coquerelo. E a resposta dos dos mariñeiros foi que atoparon esa cadea flotando, apoiada. É tamén unha posibilidade, como se veredes, que non creedes. Entón, despois está outra parte importante, está a aseguradora, que ten que estar sabendo que hai. Pensade que este barco a bordo, por todos os portos desde Noruega hasta Le Havre, parte de cemento, traía, falamos do ano 23, reloxos de ouro, traía coches, o destino era Río de Xaneiro, traía bicicletas e traía papel couché. Podedes pasar, debedes pasar. Traía unha carga moi valorada, a aseguradora ten que estar ao tanto disso. Que pasou? O 20 de maio do mesmo ano, o fundimento foi o 21 de febreiro, marzo, abril, maio, os 3 meses hai anuncio no Faro de Vigo e do pueblo gallego anunciando que se subasta casco e cargamento do barco. Quen gañou a subasta? A subasta gañou unha xente maior de Baiona, sabe quen é? José Rodríguez Landín, que era o antigo propietario de onde hoxe está o casino recreativo ali no Gurugú en Baiona. A verdade é que tivo mala sorte con esta subasta, porque falando de danos colaterais, non sei que facían 2 días máis tarde 3 mariñeiros ao lado do barco, figúrme que facían. Constante Naveira, Marciano Ruiz e José Barreiro foron ali e a roubar, que había muita fama, había que roubar que o mar de todos. Un golpe de mar, deulle volta a jamela e morreu outro mariñeiro máis, morreu aí Marciano Ruiz. Cargando o barco, mariñeiros do norte, mariñeiros da zona de Corbelo, de Lira, era o barco que tiña contratado José Rodríguez Landín para tirar a ferralla, había buzos, oxígeno para poder soltar, cortar, ir cargando unha plancha de ferro que aí no balandro que levaban, que se chamaba Virgen del Carmen. A Virxe este día apoiou nos pouco, e morreron outros 2, 6 na Coruña, Marciano Ruiz 7, estes 2 9. Esta carga, este ferro, non quedaba aquí. Trasladado un veleiro, levaba 190.000 kilos de ferro nun barco de madeira cara a Santander, un veleiro que se chamaba o Celta, tuvo unha vía de agua e tamén foi o fondo cerca de Santander, e dos 6 tripulantes morreron outros 2, 6, 7, 8, 9, morreron 11 persoas e ninguna no propio naufraxio. Nin decir que a xente que axudou, porque cando xa mariñeiros de Baiona, unha parella de pesca, o Alfonso XIII e o Victoria, acudiron para salvar os náufragos, iso nin o pensaban con días de moito temporal. Miraredes nas 3 ou 4 narracións que vos fan esta noite, que iso é constante, arriscando a vida, eran moi coñecedores do medio, pero arriscaban a súa vida nisto. Cando ian cara ao posto norte dos Carallóns, intentaremos chegar ali ou indicar onde están, xa viña unha lancha salvavidas do barco con 20 ou 23 persoas a bordo, pero quedaban 10 ou 12 no barco. Aí hubo que chegarse o barco, facer os labores de traslado, que son moi arriscados, e iso que levou a Sociedade de Salvamento de Náufragos, que estaba instalado nos principais portos da península, e Baiona como principal porto que estaba tamén, fixo unha gran festa, meses máis tarde, era
están polas casas de Baiona. Isto, como é da miña tía, está por aí un pouco deixar de prata, que o millón non chega ao final, non pouco aquí. Podemos mirar despois aquí. Isto foi premio e condecoración que deron. É moi fácil que as casas do Valle de Baiona haxan un lado un barómetro, este de Scotland, hai non direi unha casa de outro barco do que falaremos despois, unha cubertería de prata, un xorro de café, hai de todo, hasta asentos, madeira, en alguna foto, na última foto da presentación que volvou poñer, está o Highland Pride, do que falaremos despois, e iso que hai lado do Highland Pride da foto de Pacheco, moitas cámaras alrededor intentando raquear. Highland Pride foi no ano 29, a fame era ainda maior. Baiona está aquí, estela de pedra, estela de mar, e laxos, serralleiras, Biscaíño. Aquí está o poste do norte dos Carallóns, que é unha restinga de pedras que fai dificultosa a entrada no porto de Baiona, porque o serra norte-sur ou nordeste-sudoeste. Entón, entrar aquí o escola, evidentemente, non tiña nada o porto de Baiona. A intención era entrar no porto de Vigo, pero un día había galerna, confundíronse e perderon o barco. Se perderon vidas humanas neste caso. Noutro caso, sí. O título é medio redundante, toponimia, talasonimia e naufraxios. Falaremos maiormente hoxe barco de noite, saindo a lúa un pouco tarde xa, miraremos a lúa xa se pico, como está así xusta, meter o sol se andamos finos. Non é un percorrido como os do Grove, nin imos mirar focos mariños, nin imos comer de xilón, nin van a poner música de charanga. O IEN está de 20 aniversario, é unha visita que podemos decir cultural, será máis ou menos aburrida, non sei, pero é o que sabemos facer, que aí se pode a toponimia, a talasonimia, que é unha explicación. Talasos ou talasos, unha palabra que significa mar, está de moda talasoterapia, os balnearios, todo iso, son os nomes do mar. Fomos pioneiros no ano 2004-2005 de recoller a toponimia, que se vai perder, que está na memoria debaixo da boina dos marineiros ou na cabeza das percebeiras ou arraseiras que traballan no mar. Por iso non está registrado en ningún sitio, como os parece que sí, ahora diríamos non está registrado prácticamente en ningún sitio, se recolle agora e se perde para sempre. E a información que dá dos que somos seres humanos con sensibilidade, con nocións de estética e todo iso non é comer e traballar nada máis. Queremos darlle significado á terra e ao mar, e a terra está toda nomeada, está toda culturizada, porque levamos, sobre todo en Galicia, miles, centos de miles de anos vivindo nela de maneira continuada, e a terra había que nomear. Esa é unha foto do Scotland antes de morrer, mirades que é un barco potente, aí é o sitio onde se afundiu, xa vos lo dixe. Ben, se quixéramos recuperar a talasonimia, da que nos falaba bastante hoxe, a toponimia, os nomes en terra tamén, non está escrito en ninguna parte. Diredesme que hai partillas, hai particións de herencia nas casas, e que hai cartas náuticas. A densidade que hai e a que saben a xente que traballou no mar, a diferencia é de 1 a 4 ou de 1 a 5. Pois fixemos ese traballo de recollida que se ampliou a outras zonas de Galicia, pero a nosa costa ten 1.400 ou 1.500 kilómetros e teñen que salir o mellor 60 ou 60.000 talasónimos, e detrás de talasónimos hai historias e hai historias de vida que hai que recuperar. Ademais, falar con mariñeiros, cada 4 palabras non son mentira, iso é unha preciosidade. Este que e estaba metendo, ademais, é xente que era moi supersticiosa. A bordo, iso de roupa amarela, de subir un paraguas, de subir mulleres, non se podía ni falar dos curas a bordo. Cando un mariñeiro tiña que decir a outro, o cura vai me bautizar a nena tal día, o cura chamábanlle o xamenteiro vai bautizar a nena, ou a abreviatura, o xamen vai me bautizar a nena. Estaba prohibido falar diso, entón hai un vocabulario do
dunha comunidade que chamamos os portugueses a comunidade piscatoria, que son ademais comunidades cerradas que jardan secretos do mar, porque vir para isto, que queremos despois no barco vir con peixe para a terra, era para comer, para cambiar ou para vender. Despois miraredes que hai traxedias no mar, que o que queda en terra, traxedias dos últimos 100 anos, sin cobertura social, o que deixaban era miseria, pobreza na casa, porque eran familias, a maioría moi numerosas e moi novas, que había que acudir á beneficencia, non había outra maneira. Cando falamos de talasonimia, que é a talasonimia? Os nomes do mar e que parte do mar? Pois son 4 ou 5 partes distintas, hai sitio atrás, no medio do truxendo, hai máis calor do mar. A talasonimia son os nomes da franxa intermareal, esas pedras molladas na subida e na baixada das marés, que é o que está máis nomeado, o que ten máis densidade por un motivo económico, porque aí hai percebes, hai cangrexos, hai nécoras. En Bayona non son nécoras, non? Son lavalleiras, diferentes tipos. Bois de mar, non son bois en Bayona, son campos. En Baredo, as centolas eran carrancholos. Esa é a riqueza que hai que recoller, porque foi a construcción do noso idioma que nos costou miles de anos e o patrimonio cultural e material máis rico que temos, e dentro dese vocabulario os nomes do mar. É a franxa intermareal, pero a superficie do mar está nomeada. Nos ainda que decimos Bahía de Bayona, ningún mariñeiro de Bayona di a Bahía de Bayona, van o pé, e o pé é unha palabra que les sabían grego, era que pela significa así no fondo, no río ou no mar, o elemento de latín de cantar o miserere e de grego son extensos, e saindo por cara fora a traballar, salen polo bocal, pero se van traballar a zona de Baredo, van traballar a banda do sur, e se van traballar a zona do norte, van ás Estelas, ou van a Illa, e a Illa son así, se van a zona de Silleiro, Silleiro con todo o que hai ao redor, e se van a zona de Oia, van á costa, ou van ao sur, ou van ao norte cando iban a Corrubedo, está o mar zonificado, dous. O fondo do mar está nomeado, todo. Eles saben, non é só que estea nomeado, saben a profundidade aproximada que hai en cada punto, e saben a natureza do fondo do mar, isto me referimos do barco. Saben se hai area, se hai pedra, se a pedra é unha laxe pequena, que chaman geóloga, se é unha laxe grande, un laxón, está todo clasificado. Despois hai que saber por qué. Aquí hai un mariñeiro que anda por aí que non sabe nadar, non sabía nadar o 95%. Entón non buceaba, porque saben como se chama, que había no fondo. Explicarémoslo despois. Tamén é talasonimia as instalacións portuarias, tanto onde se vivía como onde se traballaba. Hai un barrio en Oia que ten 900 anos de antigüidade que chama Pescaría. Os frades de Oia, do Museo de Oia, facían falta unha comunidade de maría para que pescaran para eles, e foron a aldea máis arredada que tiñan, que era Malvas, en Tui, e trouxeron 9 familias a vivir aí no ano 1100 e pico, e o sitio onde se instalaron é a Pescaría. E aquí temos casas de mariñeiros que é Corea, e temos o muelle, temos o náutico, temos... todo iso son talasónimos, 4. O quinto e o máis sorprendente é que toda a liña de montes que está desvirando ao redor, uns con máis densidade que outros, están nomeados, porque a falta de instrumentos digitais que hoxe miran o fondo, miran que raza de peixe é, cantidad, aparecen na longe, miran todo antes de pescar. Antes, o mar é unha masa homoxénea de agua, é opaca, non estás mirando o que hai abaixo, ou eres moi fino, moi agudo, eres moi fino, moi agudo ti, de natureza, e ti por saber acumulado. Se en Bayona había 50, 60, 100 jamelas, e veñen todas para a terra sen peixe, menos unha, o día seguinte onde van todas as jamelas, detrás desa, pero esa, como sabía que iban atrás dela, vai por norte, pescou no sur. Isto é normal, son segredos profesionais, porque aí é normal que nas familias haxa marcas, e a veces teñen marcas co nome da familia, o mar do Judas, o mar do Lojo, o mar de quen descubriu o mar, que procura que sea segredo durante moitos anos. Os músicos non sabían dunha marca, iban a terra real onde pescaban os outros, intentaban hasta que daban colaño de peixe. Isto era, o mar é enorme, o
mar, mirades, que enorme, o mar de Baiona ten máis de 100 km cuadrados. A veces andan a remazos, unha jamela ou outra, que ten caso, más de tierra, que eu tengo aquí por mío, cuanto abarca o mar navío. Loita, porque crean que a marca era un terremoto. Contan tamén, é máis difícil de creer, unha jamela non ten moito largo, pode ter 5, 6, 7 metros. Cando van con algún, non se ten ni ten algún madrileño a pescar, eles pescan pola rúa, por exemplo, de peixe, cando un madrileño, mandan para fora, se fa un pouco de frío, non hai nada, non hai nada. Aí non hai pedra, compañeiro. Iso é a propósito. Esos simpáticos que son, para que non volvan ese médico amigo de Madrid. Aí hai varias cartas náuticas, non sei un bon falar agora, que cando fixemos o traballo de recollida con mariñeiros, con arraseiros, con pescadores de cara, con pescadores de río na Guardia. Primeiro faço un baleirado documental de todas as fontes que teño. O primeiro documento que colleron que está hoxe aí, que é un tal Pedro Vesconte, que en 1399 puña a Baiona de Miñol, como era italiano, é o único topónimo que temos na zona. Este mapa de 1793 xa mirades que hai unha lista, ainda que hai moita claridade, xa hai máis, pero iso non nos chegou a nada comparado co saber que ten un mariñeiro, un arrasero, un percebeiro na súa cabeza. Isto xa é dese dicionario xeográfico Madós de mediados do século XIX, e isto está acompañado con actas históricos, con actas de España, e onde había sitios un pouco importantes, en 1850 por Baiona. Mirades que a densidade é un pouco máis potente. Que pasa? O Madós, supoño que estaría impreso en Madrid, cando facían as cartas náuticas da costa, era moi importante, feita por un brigadier da Armada, por Vicente Tofiño de San Miguel, alá polo 1793, eles viñan aquí, nos barcos por mar, triangulaban un punto fixo en terra, e ian facendo, era a primeira carta náutica casi de Europa con batimetría, onde se indican os fondos. Foi un adianto para finais do século XVIII, o mismo Tofiño de San Miguel fixo un derroteiro, un libro para que se vendía, para que os mariñeiros o tiveran e se chegaran ao porto salvando os perigos. Este libro estuvo vixente casi todo o século XIX, pero claro, estaba feito por persoas de fala castellana, construído entre o Centro Hidrográfico de Madrid, de Cádiz, e impreso en Madrid. Entón, vanse acumulando erros moitas veces. Que pasa? Que hai dislocacións, topónimos fora de sitio, hai aquí un Restinga de Lana, que non sei que é iso, ningún mariño sabe que Restinga de Lana, onde está situado iso aí, é a Negra, ou son os Carallóns, ou son as Serralleiras, non sei que é. A punta sur de Monteferro chámase a punta das Carteiras, é moi fácil mirar aí das Gaiteras. Aquí no medio do pego, bueno, salindo aí do porto, temos o Centuriño, ali ven o Centullito, fan unha tradición simultánea e hai erros poucos, pero hai topónimos xa perdidos como os Lobos de Aguión, que é a última pedra que hai en Silleiro, que é un topónimo Aguión, en latín Aquilones son os ventos está ainda se decía, e hai algún mariñeiro en Baiona hoxe que conserva a Estes son os informantes, iso é na praia da Cuncheira, os ricos, as coubanas tomando as aguas, e os pobres recollendo arraso para estercar os campos. E non había diñeiro para comprar guano de Chile, ou non había animais da corte para producir esterco, había que buscalo a praia. Perseveras están diante de Tui Verde, entre Tui Verde e Can Cajado, nunhas pedras que chaman as travesas en Moujás, en Oia. Non é nada fácil. Un matrimonio de Baiona xa, o home aquele muller jesuita, de alcuño da familia, o que está detrás, mirando, chamase a porta, que era detrás. Aquí está o navío Galán, debaixo do mar, está o baixo da porta, o baixo do Lixueiro, e todo iso miraremos despois, que son as Cateiras, San Grito, o Centura, que onde se afundiu, onde mataron na novela A Praia dos Afogados, onde morre aí o Castelo, o Rubio, onde matan. Bueno, estes son os que poden saber do mar, foi o que temos que falar. E depois temos
unha xoia, iso é unha documentación oral, patrimonio inmaterial transmitido bucal e vocalmente, pero temos estes monumentos, nos temos dous, o que chamamos o caderno de marcas deselegantes, que xa publicamos, este que está sin publicar, debe ser do tempo do meu tío Fernando Acevedo Maginó, vive en Vigo, ten 88 anos, tiña a curiosidade de apuntar as marcas, sabíanas de memoria, e sabíanas con negua, sin negua, que sabíanas de todas as alternativas posibles, pero apuntaba. A riqueza ainda maior que está no ano 55, xente criada e educada na República, escrita integramente en galego, tanto deselegante como a isto. E podemos dicir que tanto está este caderno como deselegante, achéganos máis toponimia do mar de Baiona que todas as cartas náuticas publicadas nos últimos 700 anos. Ademais, un vocabulario que é o vocabulario técnico propio deles, o vocabulario de falar entre eles. Si, bueno, xa o da baixo con ferro do barco, están dicindo iso que hai un naufraxio de baixo, están nos indicando algún naufraxio que podemos buscar. A boca do río metida polo corbeiro de entre as estelas e a roca, a virxe da roca, por fora da estela de fora. Iso é altísima precisión. Non facía falta tecnoloxía nin alemana, nin de Huawei, nin de ninguén. Tiñen a eles na cabeza e ali miradas as serralleiras, escrito daquela maneira. E o curioso, mirad que pon na contraportada, Fernando Acevedo del Burgo, junio de 1955, e debaixo pon Maginó. Aquí os nenos, cando se estaban aí parindo, tiñan o nome oficial Antonio Rodríguez Freire, o indio. Antonio Rodríguez e Antonio e Freires pode haber 300 en Baiona. O indio, correu, por desgracia, hai un ano pico ou 2 anos. Este é o Maginó. Eu preguntei, pero a usted por que lle chaman o Maginó? Que cando era pequeno era moi curioso, vivía ali no Conde, na rúa do Conde en Baiona, e a velliña do lado, as hachas de leña, colocáballas moi ben, e decía a vella, ai, dereitiña como a línea Maginó. Maginó, que sabía a historia. Periódicos había que nos lía e había que... Ben, pasa... Antes mirastes unha foto muda dai, de Silleiro. Esa é a riqueza que hai, porque este é un sitio con moita pedra, con uns millores percebes do mundo, nin o roncudo, nin o roncón, nin nada. Aquí, no lobo, o lobo uvea sempre, rompe sempre ata con mar chan. E se analizamos que non é cuarto xa, e hai que repartir os bonos de entrada do barco, todo iso, se nos puxéramos a analizaríamos casi todos. Pero se damos un filólogo, vedes o que pon aquí. As diotrías andan como aquí, hai unhas ópticas ahora, porque son un pouco caras, pero... Pon o Cunichán, iso se dades a un filólogo non lo sabe. Podía decir o Conchan, pero aquí non se usa a palabra con, como Penedo, como Cabezo, usase na lousa, usase en Marín. Se estuve recollendo ali en Marín, chaman o con de mesa, non é un con que se chama a mesa. Era o con da mesa porque claro, comida. Pois o Cunichán, todos os mariñeiros saben o ano, pero digo volo eu, que no ano 1906 aí afundiuse un barco. Cando se afundía un barco, rapidamente marcaban un sitio por terra, porque aí formas un pesqueiro debaixo. Entón non é que provocar que se afunda, pero se afunde, non morreu ninguén, e ademais o barco de vapor, aí mantiña os mastros, onde que non tiña velas, é un barco grandeiro, tiña cargado con casi 3 millóns de kilos de semente de algodón de Alexandría con porto británico para Xascus, e viña do sur e viña en demanda do porto de Vigo. Pensade que o faro de Silleiro en 1906 o de arriba non estaba o cativo da baixo. Iso de noite debe ser como prender un misto, non se miraría nada. O barco quería carborear, quería meter combustible a bordo para continuar cara a metrópole. E meteu o barco nas pedras, nun camiño dito, ademais, mirade diante de que pedra meteu o barco, diante da atravesada. E aquí, o que pouco se sabe,
en Bayona había don José Rodríguez Bravo, que tiña unha compañía de salvamento marítimo que se chamaba Neptuno, e tiña 2 barcos que foron arrastreiros, traídos de Glasgow, o patrón, é outra historia distinta, e foron a intentar salvalo, o barco reventou completamente. Que pasa? En Bayona había un xornal de cada 3 días, entón xa non era xornal, había varios, e a comunicación para a imprenta, se estaba en Vigo, era telegráfica, e o nome do barco pasaronlle o que oíron. Entón, ben publicado que se hundió en Cabo Silleiro el Condichán. Eu figuro-me aquí nestes bancos da Rúa do Valle, o mariñeiro que sabía ler, puñase con 4 ou 5 redor, e aqueles periódicos así, puñase al mira. O barco que hai en Silleiro chámello Condichán, e aí lle quedou o nome, quedou Condichán, pero non se chama ni Condichán ni Condichán, o barco chamase Cólica, que é un barco inglés, pero hai que ter imaginación, por decir Cólica, non sonará. Poderíamos falar do Joseciño, do ABC, se non falo, lembrádeme que fale despois no barco, se si que é o nome que ven procede do outro barco, é moi triste que pasou o que pasou ese día, ese 24 de xaneiro do ano 31, que sería morreron todos aí. Para rematar, e despois entenderedes porque Carlos Cardel cantaba ese tango que cantaba aí é do ano 26, a letra é da Competencia, que é dun home, Juan Andrés Caruso, que era de Montevideo, e xuntouse con Francisco Canaroso e montaron ese tango no ano 26. Todos estes barcos traían e levaban maquinaria, levaban animais a bordo e levaban moita xente. Baleiraron o continente inteiro para habitar Sudamérica e Norteamérica, a pesar de que traen ahora que resultamos a todos, porque el de ser rubio dos sims debe ser, el debe ser dali, nativo, pero foron miles e miles de persoas. O Highland Pride era un barco máis antigo que o anterior, este do ano 1909, foi fabricado en Glasgow, construído en Glasgow, en vez de 110 de hora, tiña máis de 120. Era un barco que se afundiu aquí, intentaremos chegar ao sitio, afundiuse unha data moi mnemotécnica, o 9 do ano 29, e bateu na negra, por fora, bateu na outra pedra que intentaremos indicar onde está, e aquí está un pouco, morreu ninguén. Viñeron uns barquillos, o Avance e o Lolita de Moaña, a facer os labores de traslado da xente, sacas de correo, botes, garrafas de benzoil, e barcos así varios días. O que mirades aí non están a axudar a nada máis que a vaciado. Eran mariñeros de Bayona e ustedes. E hai outra foto que hai aquí de sitio. Son fotos de casado que saíron publicadas nos xornais de Vigo, moita documentación gráfica escrita deste barco. Esta compañía, que era unha compañía escocesa, Nelson Lines, calquera xornal, sobre todo para de Vigo, creo gallego que collades, e hai anuncios continuamente no primeiro terzo do século XX. Chegamos a Vigo, cargamos en Vigo, última pasaxe, 341 pesetas, temos solo carga de primeira, solo carga de segunda. Neste barco só subiu unha persoa, era de Ourense, iba trasladado para Correos de Tenerife, iban a deixalo ali, seguía, pero levaba, estamos falando de comunicación entre a metrópole e Sudamérica, iba a rematar en Buenos Aires, en Montevideo, e pode parar nun montón de portos, levaba ovellas e carneiros de Bresford, galiñas de raza seleta, levaba touros sementais para criar ali, levar a carne despois, porque tiña 2000 toneladas de capacidade de carga frigorífica. Estamos falando construído no ano 1909, era un barco moi moderno, con pouca potencia, nada máis que con 800 caballos de potencia, pero eran barcos que o afundimento deste barco é inexplicable, porque saiu ás 12 da noite do porto de Vigo, do día 8 para o 9, e a unha e 10 foi un récord.
saliu ás 12 e unha vez estaba espetado aí onde está, deitado xa ali ao lado da negra. Que pasa? Que os topónimos, non dixen os motivos deles, tamén proceden do afundimento dos barcos. Uns levan a pedra onde se afunde, o sitio onde se afunde, queda o nome do armador, queda o nome, temos unha pedra lá en Lira, en Carnota, que se chama a pedra do Checo, Checoslovaquia, grabamos tamén, miraron que era estranxeiro, chamaronlle Checo, ali quedou o Checo. Hai unha pedra na Costa da Morte, chaman, é a pedra do Cataín, eso pois filólogos é pior que Cunichán, porque se chamaba o Capitán Monitor, entón de Captain Cataín, ali tampouco íbamos a pedir máis ali arriba, o Cataín. Aquí onde se afundiu este barco, quedoulle, coa pronunciación de inglés que eu teño, máis a xente de Baiona dos anos 20, quedoulle o Mar do Pride, non do Prai, porque non sabían decir iso, non sei decir eu, que significa orgullo, pero que os barcos desta compañía tiñan uns nomes un pouco vacilóns todos, porque este chamábase o Pride, pero hai outro que se chamaba o Warrior. Este afundiuse en Baiona, o Warrior afundimos en Ferrol. E que viñan os ingleses vacilando así un pouco. Tiñan outro con un nome vacilón e se afundiuse nas berlengas aí en Portugal, en frente de Peniche. E despois os outros non sei que lle pasaría, porque un chamábase o Chieftains, que eu non sabía que iso é cacique, xefe, e outro chamábase o Monarca. O sea, Highland son as terras altas do monarca, do guerreiro, e eses por aquí non pasaban como gusto. Ano 29, daqui hai, eu mirei en casas de Baiona, pois xogos de té, cubertería loa, porque había que ir o raque, que é outro verbo inglés, to rake, que significa iso, roubar o que se pode dun naufraxio. Non entro no tema porque é complicado, eu non o conozo ben, da Costa da Morte, da costa, bueno, de todos os fisterres atlánticos, se houbo ou non houbo naufraxos, aquí en Baiona non, e roubaba unha cadea boiada, pero aquí non se provocaba iso, se houbo naufraxos provocados ou non. Aí está, hai moitos libros escritos da zona da Costa da Morte para ler e tomar. A mí parece inverosímil, pero todo é posible. Ben, rematamos cun cadro do século XIX do Porto de Baiona que temos ali no IEC. Non hai ninguna pregunta, quedou todo preclaro. Entón, a xente que xa colleu a entrada, que xa collera o bono do barco, é mellor que vaya saindo para aliviar o calor, e os que non, uns entregaránse aquí outros de camino. Fabricábase na casa. Entón, é un enxeñeiro, digamos, chamado enxeñeiro téxtil, que ten que construir os seus aparellos, sean tramaños, sean nasa, sean medios mundos, sea un bichero para ir ao polvo, sea unha rapeta para ir. Aquelas pedras bolladas se están mirando no castelo de Baiona, o Franxe Intermareal, e aí están mirando o puntal do Coxo, a Frajallosa, a Cetaria. Arriba en terra está a Torre do Príncipe, carneiros e orellas de vesco, 25 touros sementares, no trasvase, no traslado os barcos de Moaña, o Lolín e o Avante, caiu un boi ao mar, e como era un boi inglés que non sabía nadar en aguas galegas, afundiuse e morreu. Foi a única víctima que houve dese naufraxio, ese nome vacilón Highland Pride, da Mark Nelson Light, como vos dixen antes. Vos estade mirando o faro que vai ser diante nosa, non estade mirando, hai unha baliza que está indicando un baixo aquí moi profundo, que é o baixo de San Francisco. Un mariñeiro de Baiona, cando viña na sardiña do Aveiro, Portugal, de noite, con a potencia do motor e a velocidade que tiña, sabía en cantas horas iba a plantarse diante da entrada do Porto de Baiona ou de Vigo. Paraban a máquina, sondaban o mar, que decían 25, 30 horas, estamos no Baixo de San Francisco, cambiamos de dirección norte-sur, cambiámola para el este, entraban no Porto de Baiona de práctica, poden vir confiados.
le digo, tampouco mirades moito, Te digo que... Es la última farra de mi vida, muchacho que se va. Mejor dicho que ha ido tras de aquella que no surge mi amor nunca perdida. Yo la quise, muchacho, y la quiero, y jamás no la podré olvidar. De Bayona e Panxón. Aproveitar, tivemos que dar volta porque mirades que as ondas pasaban de 2 a 3 metros. E iso. Faxe aplaudir. Se mirades para atrás. Amigos, díganle que ha sido por su amor que mi vida ya se fue. Y brindemos nomás la última copa, que tal vez también ella ahora estará ofreciendo en algún brindis su boca y otra boca feliz la besará. Ese amigo nomás, ese peidene, hasta el borde de la copa de champán. Los farallones, cuántas almas fueron a padecer, entre pitadas e señales de auxilio, todo inútil, nadie los socorrió. Nochebuena desconsolada, cuántas almas destrozó. Imposible olvidar que todo mi dolor bebiéndole de hogar. Siempre recordaré las tragedias del mar, aquellos infelices la noche de Navidad. Todo el mundo sintió aquella desgracia, aquel recuerdo tan sentimental. Se hundió el los farallones, cuántas almas fueron a padecer. Se siente desgraciada nuestra ría, al entrar cayó el eslao. Hace meses el Gran Prix hace años el Escorlán. Cuántas vidas regalé, que todo mi dolor bebiéndole de hogar. Siempre recordaré las tragedias del mar, aquellos infelices la noche de Navidad. Y otra boca feliz la besará. Ese amigo nomás, ese meisene, hasta el borde de la copa de champán, que mi vida se ha ido tras de aquella que no supo mi amor nunca apreciar. Yo la quise, muchachos, y la quiero, y jamás yo la podré olvidar. Yo me emborracho por ella, y ella quién sabe qué hará. Echemos más champán que todo mi dolor, bebiéndolo he de ahogar. Y si la ven, amigos, díganle que ha sido por su amor que mi vida ya se fue.